A continuación, vai actuar Sandra Beis Silva, graduada en Lingua Galega e Literatura pola Universidade de Santiago, máster universitario de Lingüística Aplicada. Entre os anos 2014 e 2017, traballa no Instituto da Lingua Galega, primeiro como persoal de apoio e investigación no proxecto de dicionarios e apelidos galegos e posteriormente no Corpus Gondomar. Actualmente traballa como docente de Lingua Galega e Literatura no IES da Illa de Arousa. E para abreviar, porque un mal de tempo, xa presento tamén a Pilar Cajigao Vila, profesora titular de Historia América Compostela, coordinadora do Grupo de Investigación Histamérica da Universidade de Santiago. Entre os destacan a liña de investigación de movimentos migratorios e as relacións culturais entre España e América, nas que se contan numerosas publicacións. Profesora convidada en varias universidades, sobre todo latinoamericanas, e foi directora tamén do Arquivo de Investigación do Consello da Cultura Galega. Ben, Sandra Beis. Ben, bueno, bons días de novo, grazas á Academia por convidarme. Gracias en pequeniño por convidarme a falar xusto despois de Anselmo López Carreira, pero intentarei, non? Bueno, vou facer un repaso. Ai, perdón. Grazas. Farei un repaso de como Santiago, o nome Santiago, as súas variantes deixaron pegada na península. Poderíamos ampliar o campo de estudo a outras linguas de Europa, pero hai que acoutar porque o topónimo é moi productivo, o nome tamén é moi productivo e deixa moitas variantes. Entón, centraremos na onomástica peninsular, tanto na toponimia como na antroponimia. Faremos referencia aos nomes de pía e aos apelidos. Ainda que xa todos máis ou menos coñecemos un pouco a historia da cidade, creo que é importante e necesario facer referencia ao contexto, ainda que non me quería deter moito. A inventio, lenda ou historia, como queiramos chamar, nace no século IX, co descubrimento dos supostos restos do Aposto Santiago no que hoxe é Compostela, durante o reinado de Afonso II, que se di que xa foi un dos primeiros peregrinos a Santiago. De feito, a idea de que o corpo dun dos apóstoles estaba na península e que predicara por aquí é anterior, é do século VI ou do VII, cando se compón o breviarium apostolorum, que é o que di que foi o apóstolo que predicou nestas terras, e o que pretendían era defender sobre todo a orixe apostólica de algunhas comunidades cristianas de Occidente. E a teoría ainda vai gañando máis forza no século VIII, que é cando se empezan a consagrar igrexas no seu nome, antes incluso da inventio. Os motivos son varios, van de necesidade de supervivencia dos reinos cristianos contra os musulmáns, ata a loito de poder que había entre a nobreza laica e a nobreza eclesiástica. É que como non é un PDF, abre no navegador, non... Ai, F11. Non? É que non está instalado o programa PDF. Intentei, non é, pero... Sigo, perdón. Os motivos son varios, as loitas contra os musulmáns, a loita entre a nobreza laica e a nobreza eclesiástica, e o caso de Corredor da Lenda,
temos o nacemento dunha cidade e de outras moitas ao largo do Camiño de Santiago, poboada sobre todo por francos, e en Santiago o Camiño convertese nunha vía de entrada, pero tamén sae dos seus confins ao longo da historia. Ata o século XIII o Camiño vai tendo moitísima popularidade, especialmente no XII, no XI xa se documenta o primeiro peregrino inglés incluso, pero a partir do XIII entra en decadencia, as peregrinacións corrompense un pouco, incluso hai peregrinos que se cree que peregrinaron varias veces a cambio dunha remuneración económica, buscando sempre os favores do santo, e chega unha segunda recuperación no barroco, tamén unha recuperación da cidade, que é a que nos dá a fachada actual da catedral. E xa se facemos unha elipse temporal máis grande, nos situamos no século XX, para que cando se aproxima o que é hoxe o Camiño de Santiago as peregrinacións, no 1962 xa se declara o Camiño como Patrimonio Histórico Artístico, e no 93, Impulso Económico da Administración, e Declaración do Camiño como Patrimonio da Humanidade, solo no seu tramo peninsular. De feito, segundo a Oficina do Peregrino, cada ano hai récords de visitas, e iso influe moitísimo na onomástica na península, pero tamén fora. Por suposto, entre todo este barullo, temos a creación da Orde de Santiago no século XII, que vai ser tamén a culpable de moitos dos topónimos cos que nos atopamos na península. Se nos centramos na historia do nome, Santiago é unha creación onomástica propia, nace da aglutinación entre o adxetivo San e a forma Jacobus, originouse do berro bélico empregado durante a Reconquista. A invocación a Santiago usábase na Reconquista, pero tamén contra os partidarios do adopcionismo, entre os que estaba o bispo de Toledo. A forma Jacobo é unha latinización da grega, Jacobos, que a súa vez vén do grego, Jacob. Aquí a etimoloxía orixe xa un poquinho máis controvertida. Jacob era o nome que levaba o fillo de Isaac e Rebeca. E hai quen asocia o nome a un significado que pode ser calcañar, porque dice que naceu agarrado ao calcañar do seu irmán xemelgo, e tamén hai quen o asocia a unha orixe non bolero étimo, pero que podría significar algo así como protexer ou Deus protexe. Na toponimia fixouse como coaxetivo san diante e difundiuse. O máis é habitual que aparezca na toponimia moitos topónimos que levan o adxetivo anteposto, é máis raro que se difunda tan amplamente como nome de pía. Como topónimo, é un adxetopónimo, o nome dun santo, documentase xa na Idade Media. Primeiro usábase para referenciar o lugar no que se atopan os restos do apóstolo, pero xa no século X empeza a empregarse como topónimo propio. Temos aí, puxemos algúns exemplos recollidos nos documentos do século IX e X, onde xa se empeza a facer referencia á cidade co topónimo de Santo Jacobo ou Santo Jacobi Compostel. O uso dos axetopónimos non é exclusivo de Galicia, é ampliamente usado en Europa, xa se usaba no século VI na Galia, como xa fai referencia a isto Pil. O uso de Santiago para nomear iglesias é anterior, é do século VIII, a primeira é Santi Jacobi de Cerceda, se non me equivoco, ou Santiago de Meilán tamén. Xusto é ese o século, século VIII, cando se profundiza na idea de que un dos apóstolos estivo pola península ibérica, sobre todo no noreste peninsular. Xa se vimos cara a Galicia en canto ao uso do topónimo, é o titular de 283 parroquias, pero non podemos confundir titular con topónimo. De feito, o nomenclato recollos entre paréntesis porque non é un topónimo propiamente dito. Como topónimo aparece 11 dando nome a parroquias e 12 dando nome a aldeas. Non é tan frecuente como poderíamos chegar a pensar. E aquí están, puxemos algunhas referencias anteriores a Inventio. Na microtoponimia tamén é máis habitual, pero sí que é certo que o atopamos tamén en lugares que teñen igrexas consagradas ao apóstolo. Na península ibérica
Na Península Ibérica son un poquinho menos, son 17 municipios os que levan o nome de Santiago. Poderíamos ampliar o cómputo, o Instituto Xeográfico Nacional danos ata 45 topónimos, pero tamén fai referencia a entidades menores de poboación, non necesariamente municipios, senón urbanizacións, prazas, e moitos son de imposición moderna, entonces non nos contabilizamos como originarios do Camiño de Santiago, ou da advocación, ou do culto, ou apóstolo. Bueno, non se ve moi ben, pero poño no mapa os lugares nos que topamos o nome Santiago, é sempre nun composto nomástico, nunca aparece só, e aparece en Ávila, en Badajoz, Cáceres, Cidade Real, Salamanca, Santa Cruz de Tenerife, Toledo, e vémolos no mapa. Bueno, xa me perdoades porque puxen Santiago máis cerca de Lugo que de Santiago, pero xa supoño que nos facemos unha idea. Para velo no mapa, facémonos un poquinho máis a idea das motivacións de por que se chama Santiago, e que as vías, as principais vías de peregrinación entran polo Cantábrico desde os Pirineos. E o topónimo Santiago témolo na franxa máis, na franxa sur e na franxa suroccidental. Por que? No século XII creouse a Orde de Santiago, e a Orde de Santiago foron entregados os territorios que se iban entregando e que se iban conquistando os musulmáns. E coincide, foronlles entregados os territorios da Meseta Sur e os territorios que facían fronteira co Reino Nazarí de Granada, que eran os máis conflictivos. Esta orde tiña un carácter bélico, pero tamén un carácter colonizador, e vémolo na toponimia. Marquei en verde, aquí en Zamora, Sayago. Para Sayago é o nome dunha comarca e de outros 9 municipios que están dentro desa comarca. Pil non dúbida demasiado e contemplo como unha variante de Santiago, pero Menéndez Pidal fala de que pode ser un topónimo de orixe prelatino porque ten un sufixo aco, ago, que sonorizarían ago. Aparece documentado como Saliago, pero no século XII e no XIII. Entón, non me atrevo a concluir nada, non sei se alguén se podría atrever a que tivese unha posible orixe no nome que estudamos. É certo que ese territorio tamén estivo en mans da Orde de Santiago. E puxen en amarelo San Leonardo de Yagüe, que está en Soria. E puxen en amarelo porque Yagüe ten a mesma orixe que Santiago, que Yago neste caso. Pero o topónimo original é San Leonardo. Foi nos anos 50 do século XX que se lle puxo Yagüe debido ao apelido dun xeneral franquista que morreu neses anos. Ahora están amparándose na memoria histórica en loitas para retirálo, pero a xustiza de momento está denegando, que persiste. Non paro nel, porque non é un topónimo en posición contemporánea, non ten moito sentido. En azul están os San Jaume. Hai 4 só. Badía Margarit di que había unha profunda culto a Santiago na zona do Levante, pero como topónimo maior só aparece esas 4 veces, e como topónimo menor non moitas máis, só unha en Baleares. Sí que é certo que a densidade é moito máis alta que no conxunto, non? Fala incluso de que había un camiño catalán que a Santiago que pararía en Zaragoza, que se incorporou moi tarde aos reinos cristiáns. Gustaríame engadir, ainda que non é topónimo maior, as formas en euskera, porque son moi interesantes, porque non levan o adxetivo san, senón que levan o done, e temos done Yacue Videa e done Yacue Covidea, están en Navarra. O que podemos ver aquí é os restos dunha toponimia que seguramente foi moi fructífera, pero que quedou sepultada cando o camiño entrou en decadencia a partir do XIII. Done Yacue Covidea e done Yacue Videa, Videa e Camiño. E xa pasamos a Portugal. Temos un só concello que leve o nome de Santiago, Santiago do Cacén, que está en Setúbal, tamén ao sur, igual que moitos dos outros topónimos do resto da península. Pero sí que hai 17 freguesías que levan o nome de Santiago, 2 ca falsa segmentación Santiago. Parando aquí, e xa se nos botamos, se botamos un ollo a antroponimia,
vemos que o nome foi moi fructífero. Temos dun antigo Jacob, temos desde Santiago ata Xaime, Jaume, Iago, Xacobe, Iagova, Xacob, Iacue, un montón de variantes gráficas, Tiago, Tiago, que siguen aumentando esas variantes gráficas. De feito, atopamos algunha con Y incluso, en lugar de con I latino, e todas as formas en castelán tamén, habería que engadir a iso. Podemos ter tres orixes, que é a forma latín original, a forma do latín tardío, e despois xa as evolucións posteriores a raíz do nome Santiago. Temos de Jacobus a forma Santiago, xerada na Idade Media, como xa vimos en relación ao topónimo. Da variante latina que leva a acentuación grave, a acentuación paroxítona, temos Xacobe e Xacobo. E tamén incluso se podería falar dunha forma feminina Xacoba. Xacome sobreviviu ata hoxe só como apelido, pero si se documenta o seu uso como nome de pía. O apelido na deturpación, por suposto, Xacome. Que é dunha posible evolución de Jacomo parella a outras linguas europeas como o francés ou o italiano que teñen Giacomo. Na Idade Media, dende o século XII, usase como nome, con diferentes grafías, Jacobus, Jacobus, como nome de pía. Se pasamos a Santiago, Santiago sigue sendo un dos nomes máis postos, era sobre todo na década dos 60 e dos 70, pero ahora a tendencia é negativa, parece que hai unha certa preferencia polas formas máis curtas que entraron nos anos 80 coa renovación do corpus onomástico, e temos Iago e Iago con Y, na grafía en castelán. Entón, parece que estas formas están desplazando a original Santiago. Unha distribución en Galicia, concéntrase sobre todo na franxa máis occidental, ainda que seguramente se deba tamén a que está moito máis poboada. Os datos están tirados do Instituto Galego de Estadística. Formas que se originaron como nome de persoa, pero que desapareceron, que só se conservan como apelido, son Xacome e Iago en castelán. Témolas como nome de pía no século XIII, no caso de Afonso Reimundo don Xacome, Domnus Petrus Alfonsi e Don Iagüe, obispo de Coria, que tamén se usou o Iagüe para referirse á cidade de Santiago en moitos textos de Afonso X. A forma en euskera. En euskera tiñamos formas en femenino e formas en masculino. Tiñamos en femenino Iagobe e Iacoba, en masculino Iacob, Iacue, Iacobe e Iagova. As formas en feminino desapareceron e as formas en masculino prácticamente tamén quedaron desplazadas pola forma Santiago, que se fixo moi popular. E recuperouse nos anos 60, agora parece que volve a ver, pero está prácticamente desaparecida. Hai 28 portadores do nome actualmente. É algo máis frecuente Iagova, pero redúcese o territorio de fala éuscara. A que ten moitísima popularidade, sobre todo na zona de Cataluña e as Illas Baleares, é a forma Jaume, ainda que tamén está entrando un pouquinho en decadencia. Foi unha forma moi, moi usada nos anos 60, nos anos 70, que se usou... Vale. E aquí vou me meter un pouco nunha teoría un pouquinho máis costumista, é que se antes os santos eran os que influenciaban a hora de poñer un nome, hoxe, pois, son os futbolistas. Temos a forma Tiago, con H intercalada, unha variante de Tiago, que é unha forma moi difundida en Portugal, non a máis, que ten un T inicial, resultado dunha falsa segmentación, pasa con outros nomes, con Telmo, por exemplo. Esta forma non existía antes dos anos 2000. Pero no ano 2008, non me gusta moito o fútbol, pero no ano 2008 un xogador de orixe brasileiro debutou no Barça e xogou ata 2013. De feito, creo que xogou na selección española. E tamén xogou nalgúns equipos de Pontevedra, creo que no Nigrán. E o nome Tiago con H intercalada pasa. Teño aquí os datos e non quero
decilos mal, pasa de 200 nacidos nos anos 2000 a 7000 nos anos 10, que curiosamente cando este xogador estaba no Barça. É unha teoría un poquinho máis prosaica que se ven de orixe do santo, pero ora temos outras vías de entrada dos nomes. Moi, moi, moi difundido en Cataluña e moi difundido tamén en Galicia, curiosamente, onde xogou. No caso de Portugal, é bastante difícil acceder aos datos de Portugal, non nos publican con moita frecuencia, van facendo publicacións esporádicas e hai que acceder a eles de forma indirecta. A última publicación que teñen é do 2017, que foi cando se reformou a lei para ampliar o corpus onomástico. En Portugal teñen un corpus onomástico moi pechado e moi restrictivo. Teñen que ser nomes exclusivamente portugueses ou senón adaptarse á grafía portuguesa se os nacidos eran fillos de estranxeiros. Pero no ano 2017 abriuse a man e decidiron publicar os nomes de todos os nacidos en Portugal. Con que nos atopamos? Pois que Santiago no 2017 é o nome máis posto. De 16 portadores nos anos 2000 temos 1914. E a isto ainda habría que sumar as formas Tiago, Tiago con H, Iago e moitas outras. É dicir, mentre en Galicia a tendencia é negativa a favor do nome curto, en Portugal pasa o contrario, a tendencia é positiva en contra do nome que é máis curto. En Portugal teñen certa inclinación ou preferencia polos nomes patrimoniais e, desde logo, Santiago cumple todas as características e todas as prescripcións. Dende que abriron a man no 2017, a partir de ahora os estudos da onomástica portuguesa van ser moi interesantes porque seguramente se renove moito o corpus. Non quería rematar sen facer referencia á forma Diego. Moitísimas obras de divulgación e tamén na literatura dice que é unha evolución da forma Santiago con a sonorización do T intervocálico que tras perder o adxetivo san. É certo que non hai unha teoría definitiva sobre a orixe deste nome, hai quen o asocia a unha feminización da forma Didaqué, do grego Didaqué doutrina, pero parecenos difícil atribuirlle contabilizado como unha variante de Santiago, basicamente porque xa é un nome moi frecuente na Idade Media, xa aparece antes da inventio do apóstolo Santiago, aparece como Didacus, como Didaco, parecenos complicado creer que poida vir de Santiago. Xa como apelido, a forma Santiago sería un apelido de toponímico, é un dos apelidos máis frecuentes en Galicia, e concéntrase na franxa occidental, na costa atlántica. Obviamente o núcleo irradiador do apelido sería a cidade de Santiago. E na península, donde máis frecuente é nas provincias máis ao sur de Andalucía, Málaga, Granada, Jaén. Vale, outra variante, Xácome, neste caso xa non sería unha orixe toponímica, sería máis ben unha orixe, un apelido de orixe patronímica, según su fixo, porque se documenta antes como nome que como apelido. Hoxe só temos na forma de turpada en castelán e concéntrase en Lalín e en a zona de Ourense. É algo semellante que lle pasa a Iagüe, que é a evolución en castelán, parella a Iagüe, que se inicialmente se usaba como nome, agora só se conserva como apelido. Pero sí que é certo que esta forma ten variantes co sufixo patronímico Ez. Temos Iagüe, que ten unha distribución moi similar ao apelido Iagüe, e temos Iagües, que está sobre todo concentrado en Murcia, non trouxen o mapa. Incluso temos unha variante con prefixo o Iagüe. No caso da forma en catalán, é moi frecuente como nome, pero moi pouco frecuente como apelido, está concentrado na zona nas provincias catalás. Tamén aparece a forma con Santo, San Jaume. É moitísimo máis frecuente a variante
Jaime. E as formas en éuscaro sí que son moi, moi, moi reducidas, desapareceron por completo, e aparece Yacue, pero coa grafía castelá, con C, desaparece o apelido coa grafía con K. Temos tamén o apelido Yago, con Y, pero distribuíse sobre todo na zona do Levante, Cataluña, Valencia e as Illas Baleares. Entón, o Camiño de Santiago como tal, o que é o trazado que todos coñecemos e que todos visualizamos polo Cantábrico, non deu lugar a toponimia. De feito, todas as cidades que naceron alrededor do Camiño de Santiago non levan o nome de Santiago ninguna delas, pero sí que é certo que o nome se difundiu por un culto ao apóstol, por ese culto que nace xa no século VI ou no século VII para justificar a presencia dun dos apóstolos na Europa continental. Ata aquí poderíamos ampliar o campo de estudo moitísimo. Santiago é un dos nomes máis postos en moitos países de Europa, por exemplo, en Suiza. En Francia, na Idade Media, foi o nome máis frecuente. De feito, as loitas campesiñas chamábase Jaquerías porque era o nome máis frecuente entre os campesiños franceses. Desde logo, é un nome moi, moi productivo. Ata aquí.